Este son volverá a escoitarse no casco histórico do Mondoñedo o 17 de outubro. É, sen dúbida, unha das imaxes máis fermosas que nos deixa a nosa provincia ao longo do ano. Todo un espectáculo que forma parte da San Lucas, que se celebrará do 17 ao 21 de outubro. Estas feiras, con 862 anos de historia, son as máis antigas de Galicia e das máis antigas de Europa. A Diputación, que achega 20.000 euros grazas a un convenio coa asociación organizadora, é a principal patrocinadora desta cita cun claro obxectivo. Se siguen celebrando a San Lucas, é unha feira tan importante como esta, pois gracias ao traballo moitas veces desinteresado de Xente Anónima, como a Miguel, que creo que é importante de cara aos veciños para que non se sigan perdendo unhas tradicións que, xa digo, son históricas. Co tradicional mercado de gando cabalar arrancará o Día Grande da San Lucas o 17 de outubro, pero o encontro inclúe moitas outras actividades e algunha destacada novidade, como un espectáculo de doma nocturna, o primeiro que se celebra en Galicia. Se fará tamén un sitio único, como é a Praza da Catedral de Mondoñedo, e por Javier Simón, con sistema de antorchas, luces LED, vai ser algo novedoso que non se viña facendo. O mindoñese Xosé Vizoso é autor do cartel da San Lucas 2018, que, segundo se anunciou unha presentación, pregoará o novo reitor da USC, Antonio López. Un barreirense, Lide Cabarcos, moi amigo, vencellado a Mondoñedo, porque estudou tanto no instituto como no seminario en Mondoñedo. Tamén haberá un concerto de Carlos Núñez na catedral. Un espazo único onde poderánse escoitar esos pezas como as cantigas de Santa María, que son da mesma época que se empezou a construir a catedral, as primeiras edicións de San Lucas. Será tamén unha gozada escoitar a Alborada de Veiga, da man de Carlos Núñez e moitas outras pezas. A programación inclúe unha homenaxe a Pascual Veiga, maxa, charangas, encontros folclóricos, monólogos ou teatro. E contará, ademais, ca actuación das principais orquestras de Galicia.